No IES Lagoa de Antela son uns privilexiados. Estamos facendo un iglú con vimbio e salgueiro. E a min gustame moito, sobre todo porque estás ao aire libre e ao fin e ao cabo respiras aire fresco. Tiñan un espazo verde abandonado ao que non lle estaban a dar uso e querían devolverlle a vida, pero non de calquera xeito. Cando comenzaron a darlle voltas, a primeira idea foi a de crear un refuxio para diferentes especies. Bueno, pois para nós o proxecto Refuxios ten ese nome porque xurdiu primeiramente ca idea de facer un refuxio para a fauna acuática, que é a charca, que foi o primeiro que fixemos, e agora a idea é crear refuxios tamén para persoas. É dicir, para que o propio alumnado poida vir nos recreos e empregar estes refuxios que estamos facendo hoxe, ben para disfrutar do entorno, sentarse a ler, pasar os períodos de lecer, ou tamén aproveitalo para observar a fauna da charca, porque estamos vendo en todas as clases que nos dan a este espacio, que moitas veces estamos na clase e podemos observar as aves que veñen a beber, veñen a bañarse, e entonces pois intentar facer un refuxio de observación de aves. Esta nova iniciativa está enmarcada nun proxecto chamado Refuxios, que o Lagoa de Antela desenvolve desde abril de 2024 e cuxo obxectivo é a creación dunha área bioinclusiva cun pequeno humidal. Así crearon a súa primeira charca. De fondo, a concienciación das rapazas e rapaces sobre o valor ambiental destes entornos. De aí xurde un pouco a idea da charca, que digamos un pouco como unha especie de hotspot de biodiversidade, que o que fai é que haxa anfibios, paxaros que veñen a bañarse, que haxa. E logo, alrededor dese espacio, o que estamos un pouco agora é acondicionando dous estruturas. As dúas están feitas con técnica tradicional de vimbio, unha vai ser vimbio vivo e outra vimbio seco. Unha idea é facela un pouco como de observatorio de aves, xa que temos a charca, que podamos un pouco agocharnos dentro e mirar de cerca pois a distinta fauna que se achega a beber e a visitar a charca, e a outra vai servir un pouco como de espazo de lecer. Pois imagínate que temos unha hora de lectura e fai un día como hoxe, nos apetece pois ler no aire libre, pois temos aí unha pequena estrutura na que sentarnos e estar. Para o desenvolvemento desta actividade contaron, ademais, coa colaboración da cesteira Julia de la Cal, Premio Artesanía de Galicia 2024. Estamos traballando con vimbio vivo, estamos construindo un iglú a partir dunha estructura que fixo o alumnado con estes tubos e agora estamos plantando vimbio. Vale, o imos tecer coa técnica do caos, que é un pouco como a técnica niño, que, bueno, imita un pouco como os paxaros fan aos niños, e iso, a idea é que plantalo ben, non? Enterralo ben, están aprendendo a plantar vimbio, e a tecer un pouquiño para que isto bote raíz e de cara a primavera pois xa empece a gromar e teñan un espazo de sombra e poder estar aquí a ver paxaros. Refuxios é unha das candidaturas galegas seleccionadas na convocatoria europea Probleu, organizada para financiar proxectos educativos relacionados coa protección de augas oceánicas e continentais, na que participaron candidaturas de 19 países da Unión Europea.